pois facer networking e conseguir pois relacións duradeiras que non estamos soas facendo xogos no desarrollo. Moi chulo, moi guai que en Galicia se lle dé a oportunidade a proxectos indie. máis ter charlas e con profesionais. Ver o que se está facendo a nivel de videoxogos en Galicia e a parte da calidade seguimos sorprendendo a nivel de o número de xogos e a calidade dos xogos que hai aquí. Sí, casi como un directo espacio donde